Vale. Ao longo da década do 2010, en todo o mundo morreron máis de 430.000 persoas por mor de desastres naturais. Dentro destes, as inundacións son as que levaron máis vidas por diante. Vale. Vale. Dios. Gracias. Bos días a todos e a todas. Nós somos Diego Castro e Esther Suárez. Vimos das aulas científico-tecnolóxicas Isidro Parga Pondal, na que desenvolvemos este traballo, que consiste un pouco nun sistema para previr os efectos secundarios que as inundacións traen consigo. É por iso que cumplen as normas de industria e innovación. Dame para atrás? Non paso. As normas de industria e innovación e as de novas infraestructuras. Nós vimos dun pequeno pobo que é Ponteceso e vemos, temos un río que é o río Anllóns e vemos a súa desembocadura que fai esta forma nunha zona dunar. Entón, aí é onde vemos que había distintas inundacións todos os anos e sobre todo nos invernos. E é por iso que intentamos buscarlle unha pequena solución. Este non é o primeiro lugar onde contamos o noso traballo. Xa temos pasado por varias feiras científicas. A primeira feira na que expuxemos este traballo foi a Exporecer Calloba, en Barcelona, unha das feiras científicas xuvenís máis grandes de toda España. E nela levamos 3 recoñecementos. O primeiro foi ser finalistas desa mesma feira na que estábamos participando. O segundo foi unha mención honorífica de parte dun instituto tecnolóxico de Estados Unidos. E o terceiro, e o que nos acabou levando a máis a lonxe, foi a posibilidade de pasar directamente ao final dun certamen que se realiza todos os anos en Madrid, que é o Stockholm Junior Water Prize. E marchamos para aló a mediados de maio, un día antes de empezar os exámenes finales de segundo bacharelato, con máis nervios e sono que outra cousa, e aló subimos nas Torres de Cristal a un piso número 30 e pico a expoñer diante de 5 grandes catedráticos españois, e eses 5 grandes catedráticos españois decidiron que fóramos os encargados de representar a España no Stockholm Junior Water Prize, que ven sendo algo así como o Premio Nobel da Agua Junior ou unha cousa así. Aquí vemos a foto de cando expuxemos en Estocolmo. Foi unha experiencia maravillosa, estuvemos alá unha semana, formamos parte de varios eventos e ao final de todo tuvemos unha gala onde coñecemos a princesa Victoria de Suecia. Salimos a un gran escenario na mesma sala onde se nombran a moitos premios Nobel, onde anda a bandeira de España, e deronse os premios aos gañadores de cada categoría. Agora vamos comentar un pouquiño do que trata o noso traballo, o traballo este que nos levou a chegar tan lonxe. Basicamente contaremosvos un pouco a motivación que nos levou a traballar nesto, os antecedentes que estudamos, así como a hipótesis e os obxectivos que nos planteamos, xunto aos materiais e a metodoloxía, e por último, os resultados, as conclusións e as posibles melloras que queremos facer a futuro. A motivación é minimizar ao máximo os efectos colaterais que as inundacións traen consigo e afectan sobre todo a poboación con grandes danos materiais e en ocasións persoais. No noso caso, víamos diferentes inundacións no pueblo e, como podemos ver, no ano 1990 inundación, no ano 2000 inundación e no ano 2020 seguíamos con inundación na parte central. Entón, a nosa idea é, xa que non se poden reducir, porque é un desastre natural, intentar previr os efectos secundarios. Para poñernos un pouco en contexto, debemos definir un desastre natural, que é calquera evento catastrófico causado pola natureza ou por procesos naturais da Terra. E, en concreto, unha inundación é o desbordamento da auga en distintos tipos de suelos e poden ocorrer por fortes choivas, maruxías ou por rotura de presas e diques. Deste xeito, a nosa hipótesis, como ben comentaba antes, é reducir os efectos secundarios das inundacións a través da creación dun algoritmo que trata os datos recollidos mediante 2 estacións, a emisora e a receptora, que se colocan encima da conca do río. Deste xeito, podemos avisar un pouco a poboación cando a riada cando hai as características factibles para que ocorra unha inundación.
Os nosos obxectivos podémolos definir en 3Ds: determinar, deseñar e desenvolver. Determinar as condicións meteorolóxicas ideais nas que se producen as inundacións para elaborar un protocolo de prevención das mesmas. Deseñar un prototipo capaz de lanzar unha alerta cando os niveis de risco se incrementen por encima de certos límites establecidos, co obxectivo de desenvolver un algoritmo que permita establecer de forma automática estes parámetros para cada área, porque é diferente un río, por exemplo, na nosa zona, que unha na zona central de Galicia ou outro no sur. E desenvolver uns prototipos de estacións nos que se colocarán os sensores a utilizar, que son diseñadas e impresas en 3D. Estes son os materiais principales dos que se compoñen as nosas dúas bases, tanto a emisora como a receptora, que utilizamos para medir ese nivel de auga e mandar esas alertas en posibles inundacións. As dúas bases contan con un Arduino Uno, que é aquela primeira placa que vedes ali. O segundo son cables DuPont, cables que nos sirven para conectar todo tipo de elementos electrónicos que utilizamos dentro do noso traballo. Tamén temos un sensor de ultrasonidos, un HC SRO4, que nos permite en todo momento levar unha medición da distancia que hai dende a propia base ata a agua e por descarte tamén poder medir as variacións de nivel de auga que se producen nun río ou nunha presa. Tamén temos un sensor de temperatura e humidade que utilizamos para ter unha idea aproximada de como era a climatoloxía no momento da medición, e sensores de radio, aqueles NRF24, que comunican as distintas estacións e unifican os datos en todo momento. A parte deso, usamos unha pequena pantalliña para poder ver os datos se alguén se quere acercar físicamente á estación a consultar os datos, uns LEDs que nos prototipos utilizamos como sistema de alerta figurado para poder mostralo en persona, e por último, lectores de tarxetas microSD e SD para guardar todos os datos e ter outra fonte de datos máis en caso de que algunha das comunicacións de erro. Tamén utilizamos para o diseño das carcasas unha impresora 3D, en concreto un Artillery Genius, e, aínda que experimentamos con distintos tipos de plástico, ao final chegamos á conclusión de que unha das mellores opcións é o máis normal, o máis utilizado, que é o plástico PLA. A metodoloxía, é dicir, os pasos que seguimos para levar a cabo o noso traballo, foi un principal estudo das características de cada río. E empezamos, sobre todo, centrándonos na nosa zona, tirando un pouco da memoria popular, é dicir, preguntándolle ás persoas do pueblo se recordaban inundacións e desde cando as recordaban. Deste xeito, isto dounos pé a seguir investigando dun xeito máis científico e buscando os factores que influían nas inundacións. Os factores poden ser os litolóxicos, os climáticos, os topográficos e os antrópicos. Logo, fixamos o diseño das estacións, a emisora, a receptora e tamén diseñamos as carcasas. E, por último, diseñamos un algoritmo no que tivemos en conta o coeficiente de escorrentía, a estación do ano e a pendente do río. O primeiro factor que comentábamos era o factor litolóxico. Eso fai referencia ao que se denomina coeficiente de escorrentía, que podemos definir un pouco por encima como a cantidade de auga que a conca do río, co suelo do río, non chega a tragar e, polo tanto, queda acumulada por encima. É dicir, se o coeficiente de escorrentía é moi baixo e chove moito, máis posibilidades de inundación. Se o coeficiente de escorrentía é moi alto e chove moito, menos posibilidades, xa que o terreo traga parte desa auga. Nesta tabla podemos ver que para o coeficiente de escorrentía debemos ter en conta a pendiente do terreno e o tipo de suelo, máis a cobertura vexetal. Polo tanto, durante o largo do río é diferente o coeficiente de escorrentía nunha zona e noutra, polo que sería un valor difícil de determinar. No noso caso, nós vivimos máis ou menos así por esta zona, e como vemos, o tipo de rocha son totalmente impermeables. Aquí na leyenda non se pode apreciar, pero principalmente son pizarras, esquistos e esquistos neises, rocas totalmente impermeables. É dicir, coeficiente de escorrentía moi pequeno, alta probabilidade de inundacións. Nesta zona. Perdón, non nesta. É o que comentábamos antes dos factores antrópicos. É dicir, a man do ser humano sobre o terreo, que pode variar tamén as inundacións. Isto é a desembocadura do río no ano 2020, máis ou menos actualmente. Como vemos, o río ven por aquí e desemboca aquí. Hai bastante area acumulada. Sen embargo, no ano 1950 aproximadamente, se nos fixamos,
o río só sigue este cauce de aquí, con un montón de meandros. A area acumulada era moito maior que neste caso. Pero vamos vendo a evolución e xa vemos aquí que a cantidade de area é menor. Os meandros van desaparecendo, convertíndose como nun único marcado e desembocando aquí. Isto foi no ano 1957. No ano 1997, xa case nos 2000, vemos que se volven a marcar estes meandros un montón. Que pasa? Durante esta época utilizáronse unha serie de dragas na desembocadura do río que o que facían era retirar esa área. No ano 2000 empezáronse a prohibir e a área volviose a acumular, que é o que vemos xa moi parecido ao ano 2020. Ano 2000, prácticamente igual ao anterior, volvemos a ver como a área se empeza a acumular. E xa finalmente, no ano 2010, a comparativa é prácticamente igual. Como vemos, área acumulada, alta probabilidade de inundación. Unha vez xa tiñamos un pouquiño estudado toda esta parte máis científica e geológica do noso traballo, puxémonos xa a pensar en crear ese dispositivo que sería o que nos lanzaría alerta e o cal nos avisaría de que debemos prevernos dunha posible inundación. Para iso creamos estas dúas bases, o emisor e o receptor. Aquí vemos o esquema de conexionado do emisor, o primeiro dos módulos. Nel vemos o sensor de ultrasón, que é o que na nosa base temos por debaixo. Esta base iría colocada sobre do cauce do río, medindo esas variacións de altura, e vemos o sensor de ultrasón xunta co módulo de radio que enviaría a señal ao módulo que despois veremos, que é o receptor, Arduino Uno, a cabeza pensante de todo onde está cargada o código. A parte, unha pantalla LCD, pois eso, como comentaba antes, por se alguén se quere acercar a ver a medición en tempo real físicamente. E, por último, ese DHT11, ese sensor de temperatura e humidade, que nos dá esa idea aproximada de como estaba nese momento a climatoloxía do lugar. Na seguinte diapositiva se carga, veríamos o código despois enseñaremos un QR onde poderedes consultalo enteiro e leelo en caso de ter esa intención, pero basicamente a programación dos distintos sensores todo xunta con unha impresión en caso de que este conectado a un ordenador e máis unha impresión na pantalla LCD e máis no envío de datos da radio. Se pasamos á seguinte diapositiva, vemos o conexionado do outro módulo. O módulo que é o receptor é máis o que recolle os datos de todos os emisores e se encarga de determinar cando é o momento de mandar a alerta de peligro. O conexionado é basicamente igual, cambiando un par de detalles. Temos o Arduino Uno, quitamos os sensores que se encargan de medir tanto a distancia a auga como a temperatura e a humidade e añadimos un módulo de radio tamén para recibir os datos xunto coa pantalla, como antes mencionaba. En este caso temos conectado 3 LEDs que se encargan de xeito figurado, a hora de nos explicar o proxecto, mandar esa alerta que de normal, como estamos traballando, se vai mandar directamente nunha mensaxe de Telegram mediante un bot a todos os veciños que ten cerca do radio de acción desa posible inundación. O código ven sendo máis ou menos o mismo, simplemente engadindo eses pequenos detalles de quitar os sensores e mandar a información a Telegram. Por último, como comentábamos antes, realizamos o diseño das carcasas en 3 dimensións. Primeiro, diseñámoslos nunha aplicación que é o AutoCAD, e tamén o poderíamos ter feito no Fusion 360, pero nese momento consideramos que o AutoCAD era máis apropiado. Logo utilizamos un laminador que era o Simplify 3D e finalmente imprimímolo. Como comentaba antes o meu compañeiro, utilizamos o plástico PLA, pero non sen antes probar outros. Sen embargo, pois, para ir vendo un pouco como quedaban así de forma de prototipo, consideramos que o PLA era barato e era o máis adecuado. Temos un problema. Se o metemos na auga, móllase. Se se molla, estropéase. Entón, estamos ainda probando, en fase de proba, de como impermeabilizalo. Poderíase facer, por exemplo, con outro tipo de material, como pode ser o PETG, metendo unha cobertura do 100%, ou senón pasándolle unha resina epoxi ou ben con un vinilo transparente. A parte, creamos un algoritmo. Esta é a primeira versión que creamos con unha introducción de datos manual, onde nos, introducindo distintos datos, como pode ser a estación do ano no que estamos, para que se faga unha idea aproximada, a pendiente que hai nese lugar, a pendiente en porcentaxe, o caudal do río, que é algo que se pode consultar facilmente con unha búsqueda en internet, a intensidade de precipitación ou a superficie da conca.
creamos un algoritmo que vai recalculando un distinto valor de riesgo e dando un resultado de cal é o riesgo de que se produza unha inundación nese momento en concreto. A parte, agora estámoslo implementando xa coa recollida de datos por parte dos nosos módulos para que cando, por exemplo, un módulo na parte alta do río detecte unha certa variación, pois xa sexa en caudal, en velocidade ou en temperatura e humidade, pois que envía alerta de unha forma máis temprana na parte baixa ou viceversa, xogando un pouquiño con esa ventaxa que temos de poder ter distintos módulos, todos intercomunicados entre sí e guardando un montón de datos. Bueno, por último, os resultados é que as estacións que incorporan os sensores están acabadas, como podemos ver, e estánse a poñer en proba en distintos xeitos de impermeabilización, como comentaba antes, para garantir o seu correcto funcionamento. Unha vez realizada a fase de probas, levarás a cabo un estudo para poder aplicar o traballo a outras zonas, é dicir, extrapolalo, non traballar solo con el no noso río, sino en diferentes puntos de Galicia ou de España, porque nós, ao fin e ao cabo, temos inundacións no pueblo, pero como moito van traer danos materiais, non queremos que chegue nunca a danos persoais. Sen embargo, por exemplo, as riadas valencianas son moito máis grandes, teñen outro calibre, entón pensamos que sí que sería interesante poder aplicalo noutras zonas. As conclusións, prácticamente igual cos resultados, é que a estación funciona como se esperaba e que permite recoller os datos necesarios para as alertas de risco de inundación. A comunicación entre as estacións funciona correctamente, que foi un pouco o máis complicado do traballo, intentar conectar os dous sensores, e, ademais, o algoritmo axustase ás nosas necesidades, aínda que podemos seguir facendo probas para perfeccionalo. Como fomos comentando ao largo de toda a explicación, o proxecto non está acabado nin moito menos, quedanos moito tempo de traballo nel, certas melloras que queremos facer un pouquiño máis a corto plazo, pois era o que falaba antes a miña compañeira, de extrapolar este sistema a outro tipo de desbordamentos, non solamente a unha subida do caudal do río, crear o sistema modular ao longo do río, acabar ese algoritmo que iría modificando os parámetros de envío de datos nunha zona ou noutra, dependendo das condicións de todo o río, conectar o sistema mediante IoT, que é o que dixemos que por fin xa podemos decir que funciona, o noso bot de Telegram que envía a certas persoas suscritas a él o peligro de riesgo de inundación que hai un determinado día do ano. E, por último, buscar o material impermeable perfecto para que, en caso de que chova sobre os nosos módulos, non haxa ninguna clase de problema e podan seguir funcionando as 24 horas do día. Por último, decirvos que aquí tendes un código QR a quen o queira escanear. O código QR leva a unha pequena páxina web, a un pequeno website que temos montado, onde vedes a memoria completa do noso traballo, xunta un pouquiño de información sobre nós, así como os códigos tanto do algoritmo como dos distintos módulos. E, por último, se quere alguén coller o código, e, por último, darvos as gracias e preguntarvos se tendes algunha dúbida, que estaremos totalmente encantados de respondela. Parabéns. Non sei se hai algunha preguntiña. Sí? Sí, por suposto. Bueno, Esther, Diego, benvidos, que ainda non vos puden recibir, estamos aquí a tope. Para nós é un placer tervos por aquí. Gustaríame que comentarades un pouco a experiencia de cando fostes a ese certame dos premios Nobel da Auga Junior, porque me parece interesante que os peques que están por aquí se den conta de que podemos pensar en grande, de que estemos en Galicia, non? Que moitas veces solo somos aquí un sitio pequeniño e tal, e que nadie nos fai caso. Entón, se podes comentar un pouco desa experiencia, que foi o que máis vos impactou, que aprendestes. A vos gusta a ciencia? Sí. Sí, vexo que sí, máis ou menos. Pois nada, nós tamén éramos rapaces como a vos, que nos gustaba a ciencia, e empezamos con proxectos pequenos. Como estades vos? Presentámonos a feiras, íbamos a elas, presentábamos, pasábamoslo ben, disfrutábamos, pero nunca pensábamos nin en ganar, nin en chegar tan lonxe. Nós íbamos por disfrutar, por pasalo ben. E nada, pouco a pouco íbamos facendo traballos, outro traballo, e íbamos aprendendo moito do feito de ir ás feiras, porque aprendedes moito a falar en público. Entón, pouco a pouco, conseguimos chegar hasta este punto, pero nunca pensamos. Non, nunca pensamos chegar tan lonxe. A experiencia que nós vivimos creo que é algo que non pode
non pode contar todo o mundo e que é algo polo que, eso, estando aquí en Galicia ou estando en calquer outro sitio, se pode luchar por intentar chegar a un sitio como pode ser Estocolmo, onde nós interactuamos con xente de máis de 20 ou 25 países do mundo, fomos capaces de coñecer a princesa de Suecia, a heredeira da corona de Suecia, vivir esa experiencia durante unha semana e media rodeados de centos de culturas distintas, gañar tamén amigos en literalmente todas as partes do mundo, cos que a días de hoxe seguimos tendo contacto, pois xa sea desde un mexicano que tamén fala español ata japoneses que de vez en cando se acordan Que non nos e mandan entendíamos con mensajes. eles. Que non nos entendíamos. Non nos Que entendíamos. non falaban inglés. É verdade. Tamén nos demos de conta de que hai moitos países por aí adiante onde non se sabe falar inglés, así que aprended a falar inglés, que é moi importante para poder viaxar e comunicarvos. E xa vexe a profesora por aí botándovos a bronca porque... entonces, sí. Eu co inglés, pero nada. Aprendede ben o verbo to be e poderedes chegar moi lonxe. Bueno, pois, moi ben, o verbo to be aprendido. Pero iso, que non vos metades na ciencia xa pensando en quero ir, quero facer. E de pouco a pouco ide disfrutando de cada paso. Pois chegaredes lonxe. Sí. Moi ben. Pois parabéns polo proxecto.